a vista, por lo menos por esta banda de aquí. Se te falta que toquemos nalgúna boda, podemos tocar este son nos gustou. Pois ahora que vos decía antes deste vídeo de YouTube que, bueno, andando por internet foi este aquí, o Níquel Arpista, encontrou este vídeo de 5 tipos tocando nun palleiro en Finlandia e gustounos tanto, chegounos aquí ao corazón. E nada, isto que vamos tocar. Tamén lle pedimos permiso para tocala e así establecimos un pequeno contacto. Bueno, son tradicionais, pero bueno, había que establecer contacto de alguna forma. Entón esta é, ten un nome moi raro en sueco que non vou intentar aquí a dicir agora e por eso chamámoslle o palleiro. Guarda, te pinta lo que hizo.
que saber que agora ensayamos no palleiro da Casa de Gon, ali nunha parroquia de Santiago que se chama Marrozos, e dende esa estamos moito máis inspirados. Onde vas? Vamos a ter unha diserción así de repente. Bueno, vamos tocar outra peza dun grupo tamén, bueno, xente coñecida por aí adiante, e unha primicia mundial. Vamos tocar aquí agora para todos nós.
Bueno, vamos tocar a derradeira. Nada, máis unha vez agradecer aquí a Asociación Cultural Los Naranxos que nos convidara. Para nós é un placer estar aquí na Algarabía. E nada, eso, esperémonos ver polo país adiante, senón na seguinte edición pues para outra. E nada, moitas gracias por estar aí escoitando. E eso, vémonos polos bares e polos festivais. Non hai grupo galego que se prece que non acabe cunha muiñeira, que é o que vamos a facer nos agora.
¡Bella! Vamos a tocar outra. Vou aproveitar este momento de afinación para introducirvos este maravilloso grupo. Aquí, dende Abadín, Dom, a guitarra. Dende mitad ourensán, mitad galego, se iso é posible. Digo, mitad compostelán, perdón. Xacobe Varela. 100% la linesa, xogando na casa, María. ¿Qué se pode decir de alguén que toca níquel arpa e que aprendeu a tocar el soiño mirando vídeos de internet? Dande a barra seca de Berín xa. Eu son mitad compostelán e mitad ourensán. Una xota galega. Cuadrado o no? Square, square. I'm square.